Aínda que no verán o habitual é que aumente a demanda de marisco dado o tirón do turismo e da restauración, este ano nas lonxas escasean algunhas especies. Cando ven o turismo, pois hai moito máis vendas de todo, non? Principalmente aquí o que ven aquí a Galicia, pois ven máis ben para consumir o marisco en todo en general. Notase tamén no cambio no canal Oreca, pois vese que as compras que se fan habitualmente nas lonjas en todos os lados para abastecer os seus restaurantes e abastecer todo aquele que vai a consumir un pouco de marisco, non? A alta mortaldade de marisco durante as pasadas riadas derivou no peche da actividade en moitas confrarías, que se está a notar nas rulas galegas. Bueno, xa sabemos o que pasou, que como morreu casi todo o marisco cando foi das chuvias, cando foi desa agua tanta dulce. Ahora parece que empeza a cambiar un pouquinho o tempo, que empezan a vir os nortes, que é o que máis nos vai a favorecer para o marisqueo, e ver se a pouca ameixa que temos polos bancos, pois a ameixa a cría ou a que vai desobando, pois que vai adaptando ao terreno e que vai habendo algo, non? En Ribeira iniciaron a campaña da ameixa rubia en Castiñeiras con capturas modestas. A babosa non abrirá ata o mes de novembro. Na nosa cofradía xa é habitual, non? Nos a ameixa babosa, por exemplo, hasta novembro non abrimos ningún ano, non? Xerrase hasta novembro non se abre. Pero, bueno, hai outras zonas que traballan de outra forma diferente, que traballan máis polo verán, para a ameixa babosa, pero, bueno, a ver que é o que sucede en estes días que vai. Tampouco abonda a nécora que abría xunto co polvo a pasada semana. Nas primeiras xornadas foron poucas as embarcacións que se dedicaron a este recurso, polo que apenas se descargaron algúns kilos na lonxa, aínda que sí acompañaron os prezos.